flores arredor, nun lugar que está preto de aquí. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Que non me esqueza de borarte. Ainda ben non saio sol mentres canto unha canción. Saio para a repartición máis veloz ca un rei señor. Para a señora Tecla que vive no Cabo da Fraga. Oia, señora, deixolle quedar aquí un paquetiño. Quen anda aí? Un paquete. Tecla, miña irmá querida, dado que ti non me escribes nunca mala chispa te fenda, mándoche esta carta. Non vai a ser que te esquezas de manter a correspondencia. Un biquiño da tua irmá máis bella, Bela. Que xenio ten! Puido mandarse que eran os doces, que rañicas. A quen lle tiña que escribir? Ai, moito lameante esta miña memoria. Ai, sí, a miña irmá máis bella, Bela. Escribolle a carta agora de seguidiña. Como vedes neste debuxo, as arañas posúen 8 patas, pero non teñen alas nin antenas. Os fíos como este valenlles tanto para tecer a arañeira como para capturaren unha presa. Son depredadoras que se alimentan de animais vivos. Hai que ter moita conta coas arañas e máis coas arañeiras. Daquela Tecla se quixera ben podería devorarnos, verdade? Podería, Cío, pero é difícil que vos apreixe porque ten un punto débil. Quen sabe cal é? Ai, sei eu. Sempre lle esquecen as cousas. Non riades. Willy ten razón, falla a memoria a coitada. E como sempre elabora a arañeira no Cabo da Fraga, o que tedes que evitar todos e ir por esa zona. E se nos acaba apreixando, que facemos? A Tecla encanta leriar no intervalo en que se pon de conversa con vos. Davos tempo de sobra a escapar da arañeira. Dou fe de que sí. Maia e eu escapamos de un lote de veces. Daquela Tecla xa vos tivo presos na arañeira? Claro que sí, pero nós sempre lle damos fuxido. Carai! Pois que pasaba? Sí, aínda que pareza que son un mexericas, no fondo teño vos moita afuteza. Unha vez mesmo me puxen a dar chimpos na arañeira como a quen que era unha cama elástica. Moi ben, grazas pola información, Willy. Agora imos falar do outro depredador, o morcego. O morcego é un animal nocturno que pode chegar a cama vivir 20 elástica. anos, ou sexa, 2 décadas. Chulada! Xa podedes marchar, nenos. Veña ir e xantar, xa nos vemos ao terminardes. Que ben! Hoxe hai de menú guiso de pole, moito me sabe. A ver se me deixan repetir. Que foi, tío? Ai, nada, é que me quedou unha cousiña atrás, pero vou e veño. Moi ben, ata agora entón. Sí, volvo axiña. Coiro! Pero quen arma tanto barullo? Quen anda aí? Vai parando con esa algarada! Ola, Tecla! Viva! Oi, que raio de galopín! Cata que como te colla, vou te esmagar ben esmagado para devorarte enteiriño! Viva! Ui, ui, ui! Para, non saltes! Ui, ai! Ui, descúlpeme. Ai, ai, Mancouse. pois, ai, coa ciática que teño calquera día quedo impedida. Oh, Ten que perdoar, eu non llo fixen por mal, señora. o que? A ver, quieto parado. E logo que foi o que pasou? Pois que caeu da arañeira e esnafrouse no chan. Foi agora mesmiño. Foi?
Non me lembro. Carai, entón é certo que non ten memoria ningunha. Memoria de que? Vese que está chochiña perdida. Por iso fai aquí a arañeira sempre no mesmo sitio. Ai, sí, a arañeira está sempre no mesmo sitio. Sempre no mesmo. E aparte é moi amiga de verlle a lingua. Por iso lle acaban fuxindo sempre os insectos todos da arañeira. Era visto. Mira ti porque nunca os acabo comendo. Por iso, claro, é como vostede ten tan mal acordo, non tris escazo que lle acabo de contar. Pois nada, eu vou ter que ir indo para a colmea. Deica! Deica, falcatrueiro paroleiro. E xa sei o que vou facer. Nota para o futuro. Recórdate de facer a arañeira nun sitio distinto, de non poñerte a parolar coas presas e, sobre todo, de devoralas da cabeza ata os pés. A ver, nenos, hoxe proseguiremos coa clase sobre a árbore xenealóxica da colmea. Profesora. Hola, Cío, chegas tarde. Sí, xa sei, desculpe. Senta no teu sitio. Unha vez vista a raíña froitosa 13 a careca, pasaremos agora á monarca Sheila 15, a raspuñeira. Sheila axiña despuntou co seu talento indiscutible para ir repañando Non xentaches connosco. Pensei que che pasara algunha cousa. Funlle facer unha visitiña a Tecla. Como que fuches ver a Tecla? E iso por qué? Para dar chimpos na arañeira como a ti. Tu le aches? Non, o que dixo a mestra era certo. Non hai risco ningún. Penso volver ali despois da clase. Apeteceche vir comigo? O que? Willy, importaríache facer o favor de atenderme? Sí, señorita. En fin, mañá imos falar do reinado de Berta XII, a quen lle dicían a asisada. A clase sobre a historia da colmea foi moi interesante. Eu vou ir facer os deberes que nos puxeron á pradería. Deica mañá. Deica, Maia. Abur. Que? Imos ata ali? Non te sei. Ti non tiñas tanta afouteza. Pero... Veña, tira. Maia, o depósito da ala. Ui. Queres que te axude? Ai, non, deixa. Ui. Ai, tío! Ai! Ui. Pero, esa arañeira que fai aí? É nova. Ai, tío, apura, vai por reforzos. Chegas para a hora da merenda. Esta arañeira é nova, non contaba con ela aquí. Artellei unha forma máis eficaz de collela comidiña. Son lista, non son? A ver, que cousas anotei no caderno? Facer a arañeira noutro sitio. Está. Non botarme a parolar coa presa. Está. E para acabar, devorala da cabeza ata os pés. Perfecto. Ai, pobriño. Pasa comigo, petesquiño, que teño unha fame doente. ¡Socorro! ¡Auxilio! Vai comer a Willy. Se na colmea fabrican 25 púcaros de mel e Willy come 23, quedan... ¡Socorro! Que? Que alguén me axude! Tío, que foi? Non has voado? Non, teño o depósito baleiro, pero hai algo peor. E logo? É que Willy... Que lle pasou? Pois... Estoulle moi fraco. Paréceme que ya era mellor preparar unha sopa de arume. Aí falaches, que boa ocorrencia. Vou facer sopa. Entón xa non me vai comer. Vou. A sopa é para acompañar. Ou que pensabas? Oh, vaya! Auxilio! Auxilio! A cea de hoxe fais a pouco lume. Toca a velliña con sopa de arume. Ai, que medo! Maia! A sopa xa está no seu punto. Quédame por amecer un ingrediente. A ver, espera. E calera? Xa sei, vou mirar no caderno. Facer a arañeira noutro sitio. Pois si, iso xa está. A ver, que máis? O de que non me bote a parolar coa presa e comela dos pés ata a cabeza. Ai, claro. Ai! Botaches má sopa por fora do pote.
Prepárate, voute devorar enteiro de prato único. Xa. Espere, unha cousiña. Ai, que queres? É que non sei como dicilo. Fala, Galopín, que teño moita fame. Paréceme... que lle esqueceu... O que? Un dos puntos desa listaxe que fixo. Ai, sí? Vaya polo caderno e xa verá como si. En serio? A ver logo. É importante soltar a presa. Como? Ai, que cousa rara. Aí que pon, que é importante, non o pon. Pon. Estou perdendo facultades. Ale, podes marchar, veña. Grazas, Tecla. Así é todo, é ben raro. Espera aí, volve para aquí, a velliña. Ai... Vaya, a ver, téñome que acordar de que estaba a facer antes. Vou mirar que anotei no caderno. Soltar a presa. Iso xa está. Despois, acórdate de lle escribiras a tua irmá Bela. Agora non me apetece. Ai, a calceta. Estupendo, xa teño pasatempo. Pero tamén teño moita fame. Estou perdendo a cabeza de todo e é por causa da fame. Tío, xa estamos aquí. Maia, Willy, estás ben? Daquela deches escapado. Dei, foi grazas a Maia. Que dis? Tecla ten un caderno para se lembrar do que ten que facer. Anoteille que tiña que soltar a Willy e así esqueceulle que eu quería comer. Alégrome, pois aínda menos mal. Sí, é certo. E mira tamén o que che trouxen para a ala. Desde logo non che escapa unha Maia. E ti, Willy, hoxe fuches moi afouto todo o tempo. Ai, sí, ben o sei. Non pasei nin sequera unha amiga de medo en ningún momento. Daquela volvemos mañá á arañeira. Non, para mañá xa teño pensado unha aventura chea da fouteza. Dormir.